A Oficina de Atención Cidadá da Garda Civil en Vilanova elévase a posto. O tempo suprímese o que o Instituto Armado tiña en Vilagarcía. Estes cambios recóllense nunha resolución publicada no Boletín Oficial da Garda Civil que hoxe deu a coñecer o alcalde de Vilanova. Gonzalo Durán entende que esta é a decisión máis lóxica partindo de que en Vilagarcía xa hai presenza da Policía Nacional. Que tal, saúdos? Xa estamos mergullados nunha nova campaña electoral. Desta volta estamos chamados ás urnas o 9 de xuño para escoller os eurodeputados que nos van representar os vindeiros 5 anos. A praza do Concello de Pontevedra acolleu na medianoite pasada a tradicional pegada de cartéis. As formacións fan un chamamento a non quedar na casa. Os concellos das comarcas do Salnés e Caldas van recibir 2 millóns de euros da Deputación de Pontevedra para mellorar os seus equipamentos deportivos. Vilagarcía é o municipio máis beneficiado cunha achega de 206.000 euros repartidos entre sobras. O Grove, Cambados, Catoira, Moraña e Vilanova son outras das vilas que se verán beneficiadas desta liña de axudas. Un veciño da Pobra vai crear unha plataforma antiocupación para axudar a propietarios que, como el, teñan unha casa nesta situación. No seu caso, os inquilinos os que lle día lugar a vivenda instaláronse nela antes de asinar o contrato. Unha vez dentro, negáronse a pagar o alugueiro da casa, onde permaneceron 4 meses. Todo listo en Ribadumia para que arranque a festa do Tinto do Salnés. Vai comezar este vindeiro xoves con boas expectativas en canto a participación, e non é para menos porque a cita reúne todos os ingredientes para que sexa un éxito. Ademais do bo viño, ata a festa do Tinto chegaránse as mellores orquestras de Galicia enchendo de troulas Ribadumia durante 4 días. E a adega Martín Kodax é estes días a sede do Foro Mundial de Cooperativas Vitivinícolas. Trátase do evento máis importante a nivel mundial para o sector. Un espazo no que se debate alrededor do modelo económico, social e colaborativo das cooperativas. Para os organizadores, a cita é tamén un bo escaparate para dar a coñecer o xeito no que traballamos aquí. Pois con todo isto arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Cambios importantes na Garda Civil na comarca do Salnés. A Oficina de Atención Cidadá de Vilanova elévase a posto. O tempo suprímese o que o Instituto Armado tiña en Vilagarcía. Estes cambios recóllense nunha resolución publicada no Boletín Oficial da Garda Civil que hoxe deu a coñecer o alcalde de Vilanova. O Concello tivo coñecemento destes cambios porque a Benemérita solicitou prorrogar o contrato de alugueiro do local onde está instalada en Vilanova, preto da Casa Consistorial. Ese arrendamento vencía agora e tras a solicitude da Garda Civil será o pleno da corporación o que aprobe esta petición o vindeiro luns. O Concello tamén porá a disposición do corpo prazas de estacionamento, xa que a partir de agora precisarán de máis. Para isto, o goberno local apalabrou xa un garaxe próximo e Gonzalo Durán non descarta no futuro buscar unha mellor localización proposto da Garda Civil. O alcalde tamén entende que esta é a decisión máis lóxica partindo de que en Vilagarcía xa hai presenza da Policía Nacional. Creo que es de justicia porque era el único ayuntamiento, yo creo que de la provincia, de más de 10.000 habitantes que no tenía puesto de Guardia Civil. Ahora mismo Vilanova está creado y oficialmente tenemos un puesto de Guardia Civil. Ellos en su momento dirán, voy a decir aproximadamente, creo que lo componen sobre 18 o 20 guardias. Sé que eso, que el puesto sí no existe ya. Pues ahora es Vilanova. Tampoco tenía sentido, porque Vilagarcía, los más de 20.000 habitantes, los cubre la Policía Nacional, que era nuestra reivindicación de siempre. Dice, ¿cómo está en Vilagarcía cuando? O sea, ¿cómo se cubre Vilanova que Vilagarcía cuando Vilagarcía no tienen? No tenía sentido, ¿no? Bueno, pues en eso estamos.
E unha vez máis estamos xa mergullados nunha nova campaña electoral. Desta volta a cidadanía está chamada ás urnas o vindeiro 9 de xuño para escoller os eurodeputados que nos van representar os vindeiros 5 anos. A praza do Concello de Pontevedra colleu na medianoite pasada a tradicional pegada de cartéis. O Partido Popular escolleu a cidade como escenario do inicio da campaña cun acto no que participou o eurodeputado pontevedrés Francisco Millán Mon, número 8 da candidatura. Tamén estivo o número 10, o eurodeputado Adrián Vázquez. No caso do Partido Socialista, o candidato nestas europeas é Nicolás González de Lalín, que no 2019 se fixo cun escano. Ocupa o número 11 da lista socialista. Ana Miranda repite como candidata do BNG no número 3. A formación nacionalista volve presentarse no marco da coalición Agora Repúblicas, que integra a Esquerra Republicana e a Bildu e tamén a Aramés de Baleares. No caso de Sumar, Estrella Galán encabeza a candidatura na que o socialista Juan Manuel Díaz, o representante galego, se sitúa no 10º lugar. Podemos sitúa a fronte Irene Montero co primeiro galego no posto número 16, Borja San Ramón. No caso de Vox, Jorge Buxadé lidera a candidatura. Bueno, pois o BNG escolleu Noia pro arranque desta campaña das europeas. A voceira nacional Ana Pontón acompañou a cabeza de lista da formación Ana Miranda nun acto que se celebrou no Porto de Testal. As dúas incidiron na importancia destas eleccións para Galicia e o feito de poder contar cunha voz propia en Bruxelas para defender, din, os intereses dos galegos. Acompañadas de membros do BNG a nivel local e comarcal, a voceira nacional Ana Pontón e a cabeza de lista da formación ás eleccións europeas, Ana Miranda, participaron esta mañá no Porto de Testal en Noia nun acto de campaña de cara aos comicios ao Parlamento Europeo do vindeiro domingo 9 de xuño. A elección do peirao noiés non foi ao show. Os nacionalistas quixeron facer un chisco ao sector do mar, e máis concretamente os mariscadores da comarca noiesa, que están a pasar nestes momentos por graves dificultades económicas debido á baixa produtividade. De aí que incidiran na importancia destas eleccións e de poder acadar unha voz galega en Europa para defender do mellor xeito posible os intereses dos galegos, como se veu facendo ao longo destes anos. Eu creo que é evidente que en Europa se están tomando decisións que nos afectan no noso día a día e que afectan as posibilidades de desenvolvemento económico do noso país. E por desgracia en Galiza temos demasiados exemplos de como, cando outros deciden por nós, deciden en contra dos nosos intereses. E por eso este 9 de xuño é importante que en Galiza teñamos unha voz propia, ese escano do BNG, pero tamén unha voz que defenda que os galegos e galegas tamén temos que ter voto en Europa. Queremos seguir sendo a voz galega no Parlamento Europeo. Esa voz que fala do marisqueo, esa voz que fala dos sectores productivos, esa voz que non se rende nunca cando hai un problema e que se presenta na terra e no mar para falar do que lle afecta a xente que é o traballo no mar, do que lle afecta a todas estas vilas que dependen altamente do marisqueo e, sobre todo, para moitas veces leválos ali, como viñeron os compañeros tamén en varias viaxes. Posteriormente, a comitiva nacionalista continuou cos actos de campaña na Vila Noiesa, coa tradicional pegada de cartéis por diferentes zonas do concello, na que tamén tomou parte a candidata Ana Miranda. Os concellos das comarcas do Salnés e de Caldas recibirán 2 millóns de euros da Deputación de Pontevedra para mellorar os seus equipamentos deportivos. Vilagarcía é o municipio máis beneficiado cunha achega de máis de 200.000 euros repartidos en 3 obras. O Grove, Cambados, Catoira, Moraña e Vilanova son outras das vilas que recibirán fondos desta liña de axudas. Case 2 millóns de euros da Deputación de Pontevedra repartiránse entre as instalacións deportivas das comarcas do Salnés e Caldas. Ata 17 municipios beneficiaránse desta contía, que contempla recursos do Plan Mais Provincia e do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Un plan extraordinario de infraestructuras deportivas que é un perfecto reflexo do fondo e das formas deste goberno. Do fondo, porque creemos que os concellos non só comparten, senón que canalizan as nosas prioridades. Isto o vemos pois coa modernización dos equipamentos deportivos, tamén o fomento dos hábitos de vida saudable e de formas, en canto a que foi atendendo
a solicitudes dos alcaldes e alcaldesas e que se vai executar grazas ao compromiso deles. O plan foi presentado polo miúdo no Grove aos representantes dos municipios. Precisamente aquí, a Administración Provincial renovará o pabillón do Colexio Comeniño con 100% de fondos propios. 74.000 euros do Plan de Infraestructuras Deportivas e 241.000 do máis provincia. Ante a pouca financiación que habitualmente temos todos os concellos, que un organismo como a Diputación, como dicía antes, nos complemente, pois desde logo é para saludalo e para reclamar e a poder solicitar que se manteña no tempo. O concello máis beneficiado no Salnés e o de Vilagarcía recibirá máis de 200.000 euros para asumir 3 proxectos: a renovación do céspede artificial de Verdón, a instalación dun videomarcador na Lomba e o subministro de medio cento de butacas pro pabillón de Fontecarmoa. Na comarca de Caldas, a Deputación achegará 68.000 euros para mellorar gradas e iluminación no campo de fútbol das Corticeiras, no concello caldense. É evidente que a Deputación realiza unha aposta estratégica polo deporte porque mellora a calidade de vida, mellora os servicios e dinamiza a economía e logo porque mellora, estou convencido que o fai, aquí o vedes de primeira man o recoñecemento das Rías Baixas como un destino turístico que vai ligado ao deporte e á natureza. Os campos de fútbol de Noalla en Sanxenxo, Testos na Illa, da Armenteira en Meis e da Bouza en Ribadumia son outras das instalacións que se beneficiarán deste plan no Salnés. Tamén a piscina de Dena, en Meaño. No caso da comarca de Caldas, actuarase nos pabillóns de Barro, Cuntis, Pontecesures, Portas e Valga. Bueno, pois nesta liña, a Deputación de Pontevedra lanza tamén outra liña de axudas para impulsar o turismo a través do deporte. Dotada con 100.000 euros, o obxectivo é apoiar económicamente aqueles eventos deportivos con proxección mediática exterior. Que con estes eventos contribuir a que se incrementen as pernoctacións na nosa provincia e o retorno económico que iso supón que trae a chegada de visitantes para o conxunto da economía da provincia. Un retorno que ten un carácter inmediato, ademais o temos comprobado en base a eventos deportivos que tamén xa tivemos aquí na nosa provincia recentemente, que non é só o que queda coa inmediatez, sino que son prescriptores desta provincia. O Instituto Galego de Vivenda e Solo ve con bos ollos as 7 parcelas propostas polo Concello de Pontevedra para construir máis de 150 vivendas de promoción pública na cidade. Entre as opcións postas sobre a mesa son os terreos de Tafisa e de Valdecorvos os máis valorados. Así as cousas, o Departamento Autonómico non desbotou ningunha das posibilidades que agora estudará máis a fondo. Boa sintonía na primeira reunión entre o Concello de Pontevedra e o Instituto Galego de Vivenda e Solo. Que nos vamos a calificar como unha xuntanza moi positiva, que se desenvolveu nun clima colaborativo, no cal tanto a entidade da Xunta como o propio Concello tiñamos moi boa disposición por chegar a acordos por dúas bandas, non? Por un lado, pois para solventar os asuntos que tiñamos atrasados de algúns casos de hai anos e por outra banda, pois tamén para poñer en marcha novos acordos que contribúan a que Pontevedra continúe avanzando. Na reunión mantida onte no Concello, o Departamento Autonómico trasladou a súa valoración das 7 parcelas ofertadas polo Goberno local para a construción de vivenda pública. A idea do IBUS é comezar a traballar cos terreos de Valdecorvos e Tafisa. Son as que maior potencialidade teñen pois para albergar máis vivendas. Tamén son das que estaban previstas neste convenio do ano 2009. E tamén pois porque son de licenza directa, non? No caso de que presenten o proxecto e estea transferida ao Concello, pois, se todo está correctamente, xa é unha licenza directamente, non hai que agardar a nada. Nunha segunda quenda valorarán as parcelas das rúas das Devesas, Amado Carballo e Poza dos Canos, tamén con licenza directa, pero con menos superficie. Finalmente, traballarían coa finca do Teucro. A medio prazo, pois, ten por diante a aprobación do estudo de detalle e o desenvolvemento tamén da urbanización e non ten aínda a posibilidade de que se adxudique a licencia directa. Co cal, van a estudar, van a ver con moito cariño e de cara ao futuro, pois, poder tamén desenvolvela. Das parcelas máis interesantes que se vai a dispoñer en Pontevedra nos vindeiros anos, por situación e tamén, bueno, pois porque o propio espazo
prové que sexa interesante. O Goberno local aproveitou o encontro para trasladar ao ICBUS o estado das licenzas pendentes que permitirán a construción de máis de 70 vivendas en Valdecorvos. O expediente e a documentación presentado xa contan co visto bo do Concello, que agarda poder aprobar a licenza definitivamente na vindeira Xunta de Goberno local. E seguimos falando de vivenda. Un veciño da Pobra vai crear unha plataforma antiocupación para axudar a propietarios que, como el, teñan unha casa nesta situación. No seu caso, os inquilinos os que lle ia lugar a vivenda instaláronse nela antes de asinar o contrato. Unha vez dentro, negáronse a pagar o alugueiro da casa, onde permaneceron durante 4 meses. José Antonio Vidal, veciño da Pobra, viviu un auténtico pesadelo durante os últimos 4 meses. Unha vivenda da súa propiedade permaneceu ocupada por unha muller e o seu fillo. Aproveitándose da boa fe do propietario e alegando unha situación de vulnerabilidade, instaláronse nesta vivenda da aldea pobrense de Portocarro antes de asinar o contrato. Foi entón cando todo se complicou. Unha señora que supuestamente estaba por malos tratos, que non tiña onde estar e que quería alquilar a casa, veu a ver, gustoulle e dixo que si xa se podía quedar. E dixenlle que non, que hasta a semana seguinte non podía entrar porque tiña sin luz, sin os muebles todos preparados, pero insistían que sí que quería quedar e que ao día seguinte ou aos 2 días que faríamos o contrato e que pola luz que non nos preocupásemos. Que ocorreu? Que cando lle fun co contrato para levarlo, díxome que non lle gustaba a casa, que se iba a ir para outra para a Ribeira e que xa non quería facer o contrato. Bueno, pois, si te vas, nada, pero si podía quedar unha semana máis porque non lle daban a outra casa hasta a semana. Bueno, pois, sin problema. O sospeitar da intención dos inquilinos de non pagarlle e comprobar a realización de actividades ilegais da vivenda, o propietario dou aviso á policía local e tentou cambiar a fechadura, pero non puido facer nada ante a violenta actitude dos ocupas. Ponse o cerrajero a cambiar a porta, a pechadura, abrimos, entramos para dentro, estábame esperando, grabándome. Estoy moi enferma, esto es allanamiento de morada, sois unos racistas, me queréis echar fuera, tal. Acercoume o teléfono ao nariz, dome co teléfono na nariz e tirouse ao suelo. Oh, me acaba de agredir, tal. E claro, aí dixen, hostia, isto non é cousa, isto estaba buscando e xa lle debe de funcionar noutros sitios. E por eso me quedei así un pouco sorprendido. E o que máis me sorprendeu despois é que a lei esta dos ocupas non está ben feita para a xente que realmente o necesita, está feita para os delincuentes, para meterse dentro e que se aproveiten da xente que traballa, da xente que paga impuestos, da xente que está o día a día luchando por vivir. Finalmente, os ocupas abandonaron a vivenda non sen antes causar importantes desperfectos que terá que asumir o propietario. Atrás tiraron os muebles, rompéronos, tiraron ca basura toda e romperon as persianas e bueno, dentro non entrei aínda, pero supoño que terán todo roto tamén. Ante esta difícil situación que viviu, Vidal Romero está a traballar na constitución dunha plataforma comarcal de afectados pola ocupación para asesorar a outros propietarios. Todo listo en Ribadumia para a 51ª edición da Festa do Viño Tinto dos Salnes. Ampliamos despois da publicidade. Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. Rianxo sumouse ás protestas convocadas pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública para denunciar a falta de médicos. Este mediodía recolleron alegacións individuais ás portas do Centro de Saúde para exixir a incorporación de facultativos que permitan prestar unha asistencia sanitaria de calidade. O Centro de Saúde de Rianxo conta na actualidade con tan só 4 médicos. Son a metade dos que tiñan asignados, co que resulta imposible prestar unha axeitada asistencia a todos os pacientes. A plantilla inicial era de 8 médicos, actualmente estamos en activo 4. Xa fai moito tempo que unha das plazas se reorganizou de maneira que entre todos os compañeiros están os pacientes redistribuídos para que teñan a súa asistencia. Por outros motivos hai outra plaza que quedou vacante e logo actualmente contamos con 2 compañeiros de baixa que seguramente se prolonguen máis do deseado.
Pensando ademais que chega a época do verán, que seguramente querramos coller vacacións algúns de nós ou todos porque xa estamos cansados, pois vese a situación un pouquiño complicada nestes momentos. A saturación non se limita á atención primaria, senón que repercute tamén negativamente no servizo de urxencias e no hospital de referencia, o que acaban sendo derivados moitos pacientes. Ao ser esa demora tan larga, iso fai que a moita xente teña que acabar recurrindo a vir por urxencias porque ten problemas que non poden demorarse esa semana ou esas 2 semanas que tarda a cita, co cal todavía se nos sobrecarga máis. A xente ten unha cita a 1 hora, se lles acaba atendendo 1 hora, hora e media máis tarde, porque ás veces hai tamén saídas, urxencias na ambulancia, traslados a Santiago. Santiago, o hospital nos queda a unha tiradiña en ambulancia que pode ser entre 45 minutos tranquilamente dependendo do sitio onde estea o paciente. E todo iso sumado a que é unha población moi envejecida, con moita patología, pois fai que estemos no momento actual que estamos, coa xente descontenta non pola atención en sí, sino eu creo que o problema é a falta de accesibilidade a unha atención pronta, nun tempo prudencial. A protesta celebrada ás portas do Centro de Saúde Rianxeiro sumouse outra simultánea en Ribeira, onde a saturación ten como resultado listas de agarda de máis de 2 semanas para unha cita co médico de cabeceira. Máis asuntos, o peirao comercial da Pobra consolídase como punto de entrada para a Lura. Así o destacou o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, durante unha visita realizada a este porto para asistir ás operacións de descarga levadas a cabo polo buque Arrastreiro Falcón. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, realizou unha visita ao buque Arrastreiro Falcón, atracado no peirao comercial da Pobra, aonde arribou dende Montevideo para descargar lura, capturada en augas das Illas Malvinas. Durante a operación de descarga, o conselleiro destacou o traballo do porto pobrense para consolidarse como punto de entrada da lura, complementando a xa asentada descarga de túnidos para fornecer de materia prima a potente industria transformadora presente na comarca do Barbanza. Eu creo que a capacidade de todas as empresas galegas é moi forte, somos un referente non solamente en España, sino en toda Europa, e ese potencial ven de moitas da nosa xente que a través dos distintos procesos, non solamente da extracción, sino despois a comercialización, a distribución e transformación dos produtos, fai que señamos Galicia un referente. Moitísimos postos de traballo que generan todas as nosas empresas, postos de traballo aquí e postos de traballo tanto directos como indirectos, e eu creo que iso é no que temos que seguir traballando. Hai que traballar a hora de apoiar aos nosos recursos, e hoxe en día o recurso da transformación e da distribución do noso pescado, o pescado que ven, en este caso de distintos caladeiros mundiales, é fundamental para Galicia e para a nosa comunidade. Nesta ocasión, a lura descargada tiña como destino a planta frigorífica Frigonor Colestor, do grupo Suflenorsa, asentada no polígono da Tomada, que iniciou a súa actividade no ano 2022 e que na actualidade se atopa xa en fase de consolidación da produción na sala de elaborados. Por outra banda, a Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, ven de outorgar diversas concesións que recollen bonificacións de ata 90% para a xestión dos espazos portuarios en diferentes dársenas de Galicia, entre as que se atopan a do Freixo, en Outes. Neste caso concreto, Portos concedeu 2 autorizacións para cada anseu estaleiro que desenvolven neste peirao a súa actividade. O ente autonómico contempla bonificacións do 35% do total da taxa sobre aquelas superficies destinadas a varada para a reparación de embarcacións pesqueiras e deportivas. E saiban tamén que o Concello de Rianxo pechou o baño á Praia da Torre por mor dun vertido de fecais. Nun control rutineiro para analizar a calidade das augas detectouse unha elevada presenza da bacteria E. coli, pola que se desaconsella o baño de xeito temporal. Polo momento non se coñece a orixe do vertido, aínda que si está descartado que proceda da rede municipal de saneamento, posto que a empresa responsable do servizo non detectou ningunha incidencia. A principal hipótese é que o vertido proceda doutro punto da ría da Arousa e que acabou por afectar o areal rianxeiro.
A adega Martín Kodax estes días sede do Foro Mundial de Cooperativas Vitivinícolas. Trátase do evento máis importante a nivel mundial para o sector. Un espazo no que se debate alrededor do modelo económico, social e colaborativo das cooperativas. Establécese como un punto pro encontro e o debate, contando coa implicación de importantes representantes de proxectos pertencentes a algunhas das rexións vitivinícolas máis importantes do mundo. De feito, neste foro que celebrou hoxe a súa terceira e derradeira xornada, deronse cita proxectos cooperativos de América, Oceanía e Europa, entre elas a anfitrioa Martín Kodax. Entre eles tamén, por exemplo, proxectos de Chile, Argentina ou Uruguai ou Italia, contando tamén con diferentes productores de distintos puntos de España. Para os organizadores, a cita é tamén un bo escaparate para dar a coñecer o xeito no que se traballa aquí, ao tempo que toman boa nota doutras formas de entender o sector noutras partes do mundo. Martín Kodax é un orgullo, non, poder recoller que nos tuveran de referencia, é dicir, hai persoas que anduveron todo o mundo para encontrarse aquí, poñen a Galiza no mapa e a Martín Kodax, non? É dicir, pois para nos enche de satisfacción, porque, bueno, pois ao lado de algúns dos que están aquí somos unha cooperativa humilde, pequena, pero bueno, pois relevante, non, neste mundo e polo tanto pois moi contentos, moi contentos. El objetivo principal de este foro es la agrupación de todas las cooperativas a nivel mundial, el poder estar representadas y luchar por unos objetivos comunes que tenemos todas las cooperativas del mundo. Poder dirigirnos a los organismos oficiales y estar representados y tener nuestro voto, nuestra voz, todo lo que sea necesario como agrupaciones de viticultores mundialmente. Todo listo en Ribadumia para que arranque a 51ª Festa do Tinto do Salnés. Vai comezar o vindeiro xoves con boas expectativas en canto a participación. E non é para menos porque a cita reúne todos os ingredientes para que sexa un éxito. Ademais do bo viño, ata a Festa do Tinto achegaránse as mellores orquestras galegas enchendo de troula Ribadumia durante 4 días. O viño volve manchar as cuncas no concello de Ribadumia. No municipio teñen todo a punto para gozar da Festa do Tinto do Salnés, un evento que acada este ano a súa 51ª edición e que se prolongará dende o xoves 30 ata o domingo 2 de xullo. Esta mañá tivo lugar a xa tradicional presentación da festa nunha adega. Este ano foi na de Javier Padín, un espazo onde o viño mestúrase co seu talento. O concello de Ribadumia e a propia comisión organizadora, a verdade é que, bueno, pues queremos facer a festa a mellor festa, se pode ser. E para un dos ingredientes e a música. Por Ribadumia pasarán as mellores orquestras de Galicia e outras propostas musicais moi atractivas, como un tributo a Juan Pardo. Xoves 30 vai estar Panorama, como todos sabemos, o venres tamén vai haber ese tributo a Juan Pardo, que percibimos que hai moito interese. O próximo venres vai a estar Combo Dominicano e Cubo, dúas orquestas que eu creo que, bueno, pues tamén están a resaltar. E o próximo sábado vai a estar Saudade e vai a estar América SL, e o domingo, que para nós é moi importante, o domingo, que van a estar os grupos locais. Este ano tamén hai novidades pro xantar do sábado. Para unha maior organización hai só un único punto de venda e as mesas estarán numeradas. Sobre todo porque queremos ordenar, se é posible, mellorar un pouco máis, e a verdade é que creo que está indo a moi bo ritmo, creo que hai unha boa aceptación por parte do público. Ademais do gran xantar de confraternidade, a gastronomía estará presente nesta festa cun show cooking da man do Obradoiro de Hostalería do Salnés. Será o venres ao mediodía co viño tinto como protagonista. Dentro do noso proxecto do Obradoiro de Hostelería está o que é a promoción do turismo gastronómico, neste caso enogastronómico. Bueno, é un proxecto moi interesante, vimos colaborando con distintas iniciativas, tanto en gastronomía como en enoturismo. E tamén entenden esta festa como un gran elemento de promoción turística dende a Deputación de Pontevedra. Hoxe dende o Goberno Provincial aproveitaban para poñer en valor o gran esforzo que fai Ribadumia para organizar este evento. É unha experiencia xa 100% Rías Baixas, que é un dos grandes retos que ten a nova Diputación de Pontevedra, porque a verdade é que é felicitar porque o programa cultural que ten este ano Ribadumia, alcalde, parabéns. As mellores orquestas do panorama nacional van pasar
por Ribadumia nestes 4 días. A deste ano será tamén unha festa do tinto pensada para todos e para todas. Ademais dun punto morado de atención a posibles agresións, nesta edición pensouse nas necesidades de todos os públicos. A inclusión e a igualdade para nós é algo moi importante. Vai haber pois unha zona reservada para esas persoas con pouca mobilidade, e vai haber un intérprete de lingua de signos, que para nós tamén é moi importante, para que todas as persoas pois poidan estar pois aí. Ao mesmo tempo, hoxe aproveitaron para avanzar que o Concello canda a Xunta seguen a traballar na legalización da folla redonda, unha reivindicación histórica que, segundo apuntaron hoxe, está a piques de facerse por fin realidade. 87 equipos participarán na cuarta edición da Copa Ribadumia de Fútbol nas categorías infantil e xuvenil. Será no mes de xuño, nas fins de semana do 14 ao 16 e do 21 ao 23, co campo da Senra como escenario. O torneo volverá a traer a conxuntos chegados de toda España e Portugal. Unha cita que promete ser un ano máis un importante pulo ao turismo na zona. Unha importante representación da canteira do fútbol español e internacional darase cita no mes de xuño en Ribadumia. O Concello prepárase para acoller no campo da Senra a cuarta edición da Copa Ribadumia Clae Viajes. Este é o torneo da casa, este é o torneo noso, o torneo que queremos que nos identifique. Eu recordo, Toño, cando Toño, Javier, Félix, que habíamos tido, non sei se está por aquí Luís naquele momento, pero cando naceu este torneo, tiñamos claro como nacía e a donde queríamos que chegara. A medida que van pasando os anos, este evento vai a ter un carácter especial e a parte é que define a Ribadumia. O torneo celebrarase nas fins de semana do 14 ao 16 para a categoría infantil e do 21 ao 23 para Benxamín. Participarán 35 e 52 equipos respectivamente, unha cifra récord chegados de diferentes puntos da xeografía. Eso implica un volumen de partidos e un volumen de partidos inmenso durante todo o fin de semana. Entonces, eu me atrevería a decir que ningún torneo de ámbito gallego alcanza estas cifras. Ribadumia durante esos dous fines de semana será o epicentro da actividade deportiva do fútbol base. O anfitrión Club Deportivo Ribadumia, Celta, Deportivo, Pabellón de Ourense, Ural ou Conxo Santiago encargaránse de representar o fútbol galego na cita. Xa de fora de Galicia chegarán conxuntos como o DAM Club de Fútbol de Barcelona, a Academia creada por David Villa en Madrid, o TSK Roces ou o Athletic Club Escola. A representación internacional correrá a cargo de equipos como o Porto ou o Braga de Portugal, o Fursan Hispania de Michel Salgado de Emiratos Árabes ou o Shelbourne de Irlanda. Estamos falando de que van a estar presentes aquí nestas instalacións equipos que representan a 12 autonomías españolas. Creo que quedan 4 autonomías por mandar equipos, non? Non sei se haberá en toda España. Evidentemente en Galicia non hai ningún torneo que teña esta cantidad de equipos en ninguna das dúas categorías. Equipos modestos que destacaron moito na competición durante a pasada temporada se van a enfrentar a equipos moi representativos de gran renombre. Entonces, é unha ocasión, sobre todo vai para vos, infantiles e benxamís do Ribadumia tamén, é unha ocasión única de enfrentarvos a equipos que de outra forma probablemente non chegaríades a enfrentarvos nunca. Para os organizadores o torneo supón unha oportunidade para chegarse a gozar do deporte base de maior calidade. Tamén apuntan o importante pulo que a cita suporá para o turismo na contorna, atraendo a preto de 5.000 persoas. Se hai algún concello que trata de desestacionalizar, Ribadumia é o número 1. Que hai o turismo deportivo para nós é moi importante, nos axuda a situar Ribadumia no mapa. Estamos falando dun evento que no Concello é importante, na comarca é importante, na provincia é importante, en Galicia é importante, estamos conseguindo que en España sea importante. Nesta cuarta edición a Copa Ribadumia Clae Viajes estará apadriñada polos populares Mozos de Arousa. Pois así rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí e bo fin de semana.